dicen aquí, por seus intereses, está moi ben, porque estamos, como se decía onde, diante dun conflito de clases, se falaba por parte do señor Losada onde, e efectivamente acaba de reflectirse esa loita de clases nesta iniciativa que vostedes hoxe presentan aquí. Efectivamente, que piden? Pois piden un favorciño para os que concentran importantes propiedades, ben señan solos sin urbanizar, ou mesmo propiedades tipo inmobles e demais. Efectivamente, están cumplindo con ese mandato. Imos, efectivamente, tamén a votar radicalmente en contra, por varias razóns. A primeira, porque o que queren incorporar é mezclar cousas que non teñen nada que ver. Están introducindo, por unha banda, un debate de tributario pola porta de atrás. Pero están, ademais, introducindo este debate con as cuestións urbanísticas e con unha problemática gravísima que temos no noso país. Lembrese cando o señor Feijó alertaba ao bipartito. Recorda que había máis de 300.000 viviendas baleiras no noso país, etcétera, etcétera. Pero eu tamén lembro de que temos un problema gravísimo no noso país de inaplicación, seguramente, do regulamento de disciplina urbanística que nos obrigaría a todos e a todas, e temos realmente unha desfeita en Galicia. Efectivamente, temos incumprimentos completos de inexecucións de distintos instrumentos de ordenación urbana, non só dende os tempos de crisis, non dende tempos inmemoriais. E non oímos a solventar baixándolle os impostos ás persoas que concentran propiedades de distinto signo no seu papel. Pero, en segundo lugar, piden vostedes misturan elementos moi perversos. Falaballe dos instrumentos tributarios con as competencias urbanísticas. É dicir, que nos estamos radicalmente en contra de que se armonicen, como piden vostedes, a legislación estatal en materia catastral coa urbanística. En primeiro lugar, porque non é posible. Non é posible, nos sabemos perfectamente, nos sabemos das súas intencións do Partido Popular de quitarle as competencias en materia urbanística aos concellos, xa o sabemos, pero ata o de agora a competencia en vivenda e demais a ten Galicia, ata o de agora, e en segundo lugar a competencia para redactar os instrumentos de ordenación urbanística ata o de agora tamén están as más dos concellos do noso país, tamén ata o de agora. Por tanto, esa disparidade que hai de carácter tributario nas distintas situacións urbanísticas que vostede esboza na proposición non de lei que hoxe quere acabar co seu seguramente voto minoritario do Partido Popular, desde logo non é xusta, porque en tempos de crise, vostede no primeiro parágrafo fala deso xusto na iniciativa, en tempos de crise o que hai que facer é exactamente todo o contrario. O que temos que facer en tempos de crise, en todos os tempos, pero en tempos de crise todavía máis, introducir ferramentas tributarias que vayan da man de gravar eses solos e esas vulneracións, insisto, do regulamento, dos prazos establecidos para a execución de planes no regulamento de disciplina urbanística, e gravar solares que se atopan baleiros ou gravar mesmo vivendas que se atopan no día de hoxe baleiras. Está claro, si o catastro indica que unha finca ten unha nominación da que seña como urbanizable ou como rústica ou como non urbanizable, vai a pagar o que efectivamente di o Ministerio de Economía que temos que pagar. Pero a verdade, mire que hai cousas que pedirlle ao negociado catastral dependente do Ministerio de Economía respecto de Galicia. Por exemplo, hai que pedirle tantas cousas como que asistimos a unha eterna desgraza e que parte, grande parte do noso país, que como vostedes saben rural, teñen que acudir ás cidades, ás delegacións de facenda para poder tramitar calquera cuestión que teña que ver con as súas fincas rústicas, porque efectivamente carecen de oficinas, salvo que as convenen, como fan algunhas cidades no noso país, e que sean pagadas, por certo, polas administracións locais, pois a verdade sorprende. Tendo tantas cuestións que facer, reivindicándole ao Ministerio de Economía cuestións de modificacións catastrais, vostede efectivamente céntrase en axudar a os que venen sendo efectivamente os amigos do Partido Popular. Por tanto, estamos radicalmente en contra desta proposta e decimos máis. En todo caso, habería que facer todo o contrario. Isto é como o que acaba de facer o señor Feijó, subindo os impostos indirectos e baixando os impostos directos. Unha auténtica irresponsabilidade. O que nunca nun país normal podería ter acontecido. Eso que di hoxe, non? A señora Currás
que a Galicia lle disculpa, non? O que acaba de facer, porque a cambio de baixar un imposto directo, efectivamente, grava as maiorías sociais con ese imposto indirecto dos hidrocarburos. Isto é algo semellante ao que vostede pide. Por tanto, voto negativo. Gracias, señor.